E agora imos falar de videoxogos dunha feira chamada E3 que trae unha chea de novidades do mundo do videoxogo que temos que resumir en 5 minutos hoxe. Marcus Fernández, webmaster de códigocero.com. Moi bons días, que tal? Moi ben. A principal novidade é que aparece un novo xeito de xogar, non? Sí, hai dúas liñas de novidades. Unhas partes as das consolas domésticas e outra das portátiles. Sí. Nas domésticas, colleron todos e foron perseguindo a Nintendo. Sí. A experiencia toda da Wii, de xogos de deportes, de exercicio, de xogar en grupo, en familia, saltando, brincando no salón, pois iso agora trasládase á consola de Microsoft e á consola de Sony. O que pasa é que cada unha delas optaron por solucións distintas. Sony optou por imitar descaradísimamente a Nintendo e saca PlayStation Move, que son dous mandos con sensor de movimento, carres un en cada mao, e podes xogar ao ar como ven os dous mandos, podes xogar con espadas, unha cousa moi sinxela, pero a Xbox foi máis revolucionaria. Esta é a Xbox, non? O que montaron foi unha cámara que ten sensor de posición, de profundidade, de maneira que, aparte de coller a imaxe, como facían as cámaras que había en outras consolas, como a iToy, crea unha imaxe 3D do xogador. E logo tamén ten micrófonos de maneira que recoñeza a súa voz. E combina un pouco de todo. Por unha banda, hai xogos nos que un pode andar bailando, saltando, esquivando obstáculos, movéndose no salón da casa. Hai que ter un salón grande. Senón podes ter un xereazo. Porque para dar eses choutos e andar por aí para arriba para baixo non é tan fácil tampouco. E logo tamén serve todo eso para manexar a consola. Un quere moverse polos menús e pode estar facendo así coa mao, e vaise movendo cos menús, pode adiantar nunha película, parar, e despois ten o que soporte de ordes de voz. Di, Xbox, ponme música, e xa pon música. O Xbox, ponme unha película, e xa fai a consola. Bueno, o de bailar encántame. Unha revolución. O de bailar é o que le gustou máis xente. Bueno, encántame. E incluso anunciaron que vai haber un xogo de bailar de Michael Jackson. Non me digas. Que están sacando toda unha revolución aí. E iso a verdade que é o que vai revolucionar os salóns da casa, vai chegar no outono, como tamén chegará o de Sony. Pero claro, iso vai ser mediante accesorios que se van comprar a consolas actuais e que baratos non van ser nin o de Sony nin o de Microsoft. Andan falando de que igual andan as cosas polos 150 euros, que casi é outra consola. Por que? Pola camariña? Sí. Só a cámara? Porque é unha tecnoloxía bastante avanzada, porque é unha cámara con sensor de 60-70 euros de cada xogo. E logo un controlador Supoño que venderán cun xogo ou algo así para facer o trago un poquinho máis asumido. Mira, o tema da PlayStation Move, que é o que estamos vendo agora. A PlayStation Move o que ten iso, que é unha copia descarada da Wii, xa lle chaman por aí a Wii HD, e incluso Sony advertiu a xente que fai xogos de que se fixeron algún de Wii que non vendeu ben, que non intenten facer algo semellante en PlayStation. Simplemente que intenten emular a experiencia, e xa se ve que os xogos que anunciaron pois son ou de espadiñas ou de deportes, incluso o equivalente ao Wii Sports, pero para PlayStation. Que ten unhas boliñas. Ten uns gráficos mellores, si, iso é para... Porque as boliñas recoñecen... Ten un xogo que funciona en combinación con a cámara, e recoñecen as cores que tes ao redor. Entón, a boliña ponse nunha cor distinta que contraste co fondo, para poder recoñecer ben por onde se está movendo. Pero entón non é exactamente igual que o Non é exactamente igual, e o que pasa é que ten máis precisión. E logo vai permitir algunha cousiña máis que se irá vendo según vayan evolucionando os xogos. Cosas como, por exemplo, ti podes estar vendo na pantalla, en vez de ver o mando, podes estar vendo unha espada ou unha raqueta de tenis. E ti veste dentro do videoxogo. Que sensación. E iso é unha cosa que vai chamar moito a atención, pero son pequenos detalles que te meten máis no... Claro, é simplemente meterte máis na experiencia de xogo, pero creo que a que vai sair de gañadora absoluta que vai a recordar a xente, en vez de ser estes inventos que son os tecnolóxicamente máis avanzados, as apostas a máis longo prazo, que vai revolucionar son as portátiles Nintendo. Porque presentou a nova consola, a Nintendo 3DS. E iso que é? Que ven ser igual que a Nintendo DS, que a consola portátil con dúas pantallas que había agora. O que pasa é que a pantalla de arriba aumentanlle o tamaño en ancho, para que seña un pouquinho panorámica, e meteronlle unha pantalla 3D que non precisa gafas para ver. Que me di? De maneira que se coloca, ten que colocar a visión moi en fronte da cara. Se moves un pouco a consola, xa perdes a visión 3D. Pero se colocas nunha portátil, podes colocala ben para ver 3D. Vale para ver películas en 3D e para ver xogos en 3D. Meteronlle máis potencia a consola para que moitos dos xogos que xa había en PSP, en outras máquinas, incluso os de Wii, máis ou menos, casi ten a potencia dunha Wii. Vas ver as cousas, pero con profundidade. Claro, a experiencia cambia moito, se nunha portátil a xente non está feito. E iso de que conseguiran que non fosen preciso o uso duns lentes especiais, xoga moito a favor. Está por ver tamén a que prezo vai empezar. É de esperar que empece moi caro e vaya baixando, e temos niso unha mala nova. Vai sair probablemente para o Nadal en Xapón, pero en España probablemente teñamos que esperar ata o mes de abril do ano que ven.
Que mal. Iso é moito esperar para unha cousa tempo, desta. sí. Claro, que Iso non é perden, xusto, É moi mal perden, mes para sacar unha é que videoconsola. perden a campaña do Nadal. Claro, claro. Iso, o que pasa é que probablemente fagan iso porque non van dar abasto nas vendas, porque teñen que fabricar primeiro para os xaponeses, que hoxe xa hai unha Nintendo DS por casa, con a nova pasará un pouco do mesmo, e despois irán pois, a Estados Unidos, e probablemente nos quedemos de... según como estea o euro-dólar, estamos antes de Estados Unidos ou despois. Porque según o cambio, compensa antes vender nun sitio ou noutro. Parvos non son, eles van onde xa é mellor o cambio con respecto ao yen. É o negocio. Pero Bueno, iso, pues, a verdade é que vai ser todo un nada, cambio. que vai cambiar totalmente a nosa forma de xogar cas consolas, Marcos. Sí. Que isto avanza que é unha pasada. Graciñas. Vémonos a semana que ven.